Buenas, hola, buenos días. Hoy estamos de estrella, estreamos a sección Non-Sex-3, en la que vamos a hablar de diferentes cosas relacionadas con sexo y casexualidad, a la que sueles tener algunas dudas. Hoy, que es el primer vídeo, vamos a hablar de la diferencia entre sexo y sexualidad. Para empezar, que vos quede claro que el sexo no es solo follar, falando claro. O sexo, primeiro, é un conxunto de características que son xenéticas, biolóxicas e fisiolóxicas e que é o que nos define como muller, home ou intersexual. Decides vos. Sí, vale, Alberto, moi ben, ahora falame en cristiano. Na, dependendo dos xenitales que teñamos, vamos a clasificar dunha forma ou de outra. Pero bueno, como xa vos dixen, aparte deso, o sexo tamén nos fai referencia en comportamento sexual. A que me refiro con comportamento sexual? Con ou darnos placer, ou darlle placer a outra persona. Ben pode ser masturbándonos, masturbando a alguén, ou tendo relacións sexuales, ben sexa, vaginales, anales ou orales, vale? Sin embargo, cando falamos de sexualidade non só estamos falando de relacións sexuales, estamos falando daquelas sensacións, emocións ou sentimentos que a nos non producen placer. Non ten por que ser un comportamento sexual. Forma parte da nosa identidade vivida. Expresa en todo o que somos, sentimos, facemos e pensamos, vale? Por tanto, como dixen, asociase a nosa identidade e vai moito máis alá das prácticas sexuales. O seu desenvolvemento pleno depende moito da forma de ser do ser humano, da súa necesidade de contacto, de intimidade, de amor, de relacionarse. Mais ou menos vades entendendo por onde vou. Non somos o que somos gracias á sexualidade, que ten unha serie de características que nos definen, vale? Como pode ser o sexo, é dicir, se somos mulleres, homens ou personas intersexuales, que só depende, como xa dixen antes, dos xenitais, as diferenzas de xénero, que a nosa forma de actuar en sociedade, podemos considerar que actuamos conforme o xénero femenino ou masculino, ou que non nos gustan os binarismos, non nos asustamos a eso, somos personas andróxinas, collemos o que máis nos gusta dun xénero e do outro, vale? Tamén é importante a orientación sexual, porque nos sentimos atraídas. Pero pode ser emocional, intelectual ou físicamente. Podemos ser heterosexuales, é dicir, eu que son home que me gustan as mulleres, podemos ser bisexuales, que me gustan tanto mulleres como homes, homosexuales, que me gustan as personas do mismo sexo, tamén podemos ser pansexuales, que me gustan as personas, independientemente de se sean sexo, ou ser muller, home, ou personas intersexuales, danos igual. Pero bueno, ahora tamén tedes que ter en conta unha cousa. A nosa identidade tamén está marcada por como nos vemos, pola nosa imaxe corporal, por si nos gustamos ou non. Eso vai marcar a nosa vida por diante. Se ti te queres, sempre vas a ter unha maior facilidade de relacionarte con outras personas que se non te queres, vale? Bueno, hasta aquí chegou o vídeo, esperamos que todas as dúbidas que tiverades sobre o sexo e a sexualidade vos quedasen aclaradas, e se non preguntade, vale? Deixades un comentario e nos respondemos o máis rápido posible. Bueno, un saludo.